na primeira planta, digamos, está estruturada a exposición en un intento de reflexar un plantexamento que fago moito co meu traballo, que é a planitud da pintura, o sea, quero decir, o entendemento do soporte como algo bidimensional, non? Alto e ancho. E en ese sentido, pois, co comisario Miguel Fernández Cid, recollemos unha síntese que non é unha retrospectiva, senón que é cronolóxica de elementos de traballo do que teño no taller. Na planta alta recolle o traballo que estou facendo en Madrid nos últimos 3 anos, en donde me fixo en elementos que son urbans, que son como neste caso, pois, containers. Aquí trato de amosar un pouco o que é o proceso de desenrolo desa obra, o sea, como chego a esa obra ou como estudio os posibles camiños que podo ter para chegar a esa obra. Podo estar facendo, como aquí, pois, o cadro, e podo estar facendo tamén un dibuixo, porque me interesa moito o traspasar o proceso técnico de pintura a dibuixo, o cual cambiar o blanco e negro e sustituílo polo color ou ao revés, me parece que ten un interés, e o que realmente me interesa é o camiño percorrido. Esa reiteración, esa repetición, ese volver ao mesmo tema, ese volver aí, é un reflexo máis de que, en realidade, teño a sensación moitas veces de que me paso toda a vida pintando o mesmo cadro, e é algo que me interesa e que me atrae. O formato grande ten un atractivo especial, que é o campo de traballo e o movimento físico. A min interésame moito ese ánimo de percorrer o espacio de traballo, non? E logo o impacto visual que supón abordar un espacio. Na escultura o que me permite é xugar ca terceira dimensión. Mais que xugar, é vela, é un complemento, é, por así decirlo, en unha síntese, darlle a volta ao cadro, poder rodear o cadro. O feito da abstracción, de que haya elementos abstractos, evidentemente abstractos, o sea, o que se di, bueno, fondos abstractos, é ca intencionalidade de magnificar un pouco a dimensión alta ou ancho do cuadro. Chegar a un punto en donde esas dúas opcións funcionen e teñan unha entidade única, que ao final é o que interesa, non?